Grupo Parlamentario Popular, señor Balseiro. Muchas gracias, señor presidente. Señoras diputadas, señores diputados, señora conselleira, nós desde o Grupo Popular quixéramos empezar felicitando a vostede, e non só a vostede, sino a vostede e ao seu equipo pola organización e o deseño destas xornadas. É certo que a vostede critican hoxe na tribuna do Parlamento porque vostede ven falar de futuro. Se viñera a falar de pasado, non se preocupe que lle estarían dicindo que o pasado xa estaba pasado e que había que falar de futuro. É igual, tanto vale un roto como un descosido, non? Que lonxe do que temos escoitado na tribuna do Parlamento polos grupos da oposición, demostraron ser un foro de gran utilidade, de análisis, de diálogo, un foro de reflexión e un foro de propostas, por suposto, propostas que, como é normal, propostas que hai que levar e que hai que executar no futuro. Pensadas para mellorar o futuro do sector pesqueiro galego e tamén, como non, por suposto, se estamos mellorando o futuro do sistema pesqueiro galego, estamos mellorando o futuro dos profesionais, estamos mellorando o futuro dos mariñeiros. Pero, ademais, estas xornadas de pesca e todos eses outros espacios de encontro directo cos profesionais do mar, todos os que vostede citou, é o que forman parte da súa axenda diaria. Pero aos grupos da oposición a axenda que teña vostede non lle interesa. O grupo da oposición o que lle interesa é subir á tribuna do Parlamento e dicir que todo está mal. E confirma, ademais, esta conclusión confirma que os homes e as mulleres do mar non debemos, os señores da oposición e os señores do Grupo Popular e a Consellería, non debemos falar ca mesma xente do mar. Non debemos falar probablemente nin nos mesmos portos nin na mesma xente do mar, porque o que confirma é que realmente quen está traballando polo sector pesqueiro é o Goberno de Galicia e o Grupo Popular. Isto non o dice Balseiro, isto é o que me dicen a min por aí polos portos. O que pasa é que vostedes cal é o problema? Que algúns portos xa non poden ir porque non reciben. A algúns portos xa non poden ir porque non reciben. Entón, ese sí que é o problema. E dicía aquel sabio que hai que ter vontade e hai que ter valor para levantarse e falar. Pero tamén é o que se requiere para sentarse e escoitar. Escoitar, neste caso, a voz directa dos profesionais do mar. Cando vostedes non son capaces de escoitar aquí, xa miran o que poden escoitar fora de aquí, hombre. Se non hai nada máis que escoitalos a vostedes. Reflexionando sobre a súa actividade, unha escoita repleta de empatía, desde o máximo respeto, neste caso, ao interlocutor. E con vontade e con disponibilidade por atender os distintos diagnósticos e vontade e disponibilidade de aplicar as solucións sempre da man do sector. Dicía porque o señor Fajardo non cala. Como van escoitar ao señor Fajardo? Como van escoitar nin aquí nin fora daqui cando non escoitan nin siquiera os seus camaradas en Vila García? Como van a escoitar a vostede? Nin aquí nin fora daqui cando non escoitan nin siquiera os seus camaradas en Vila García. É claro que sí, sempre da man do sector. Por suposto, como foi vostede durante estes últimos 7 anos? Con todo o que se diga aquí. Porque aquí dixéronse moitas cousas. E agora hai grupos que están preocupados de que en esas mesas non estuveran representados os sindicatos, que, como comprenderá, supoño que vostede e nós non temos nada en contra de que os sindicatos teñan representados en esas mesas. Pero ao mellor esos grupos ao mellor pensan que os sindicatos no sector pesqueiro representan o 70 ou 80% do sector pesqueiro, cando non chega nin ao 5% do sector pesqueiro. En sementos como a flota de baixura, prácticamente cero. E parece ser que ese é o problema máis grave que temos agora. E dicen que vostede foi a responsable de pesca galega durante os últimos 7 anos. Sí, e o grupo mayoritario desta Cámara desexa que vostede siga sendo a responsable de pesca durante os 7 anos que ven, durante os 7 próximos anos.
E aquí falouse de todo. E falouse, o representante do Partido Socialista falou de que a partir de hoxe ás 12 da noite non se pode pescar ningún quilo máis de sarda. O que non dixo que xa foron as políticas do Partido Socialista do ano 2009, do ano 2010 e que estamos pagando unha sanción por sobrepesca incontrolada en aquel momento, que bastante fixo vostede, señora conselleira, que bastante fixo vostede e o goberno de Madrid para que esa sanción puidéramola pagar en máis anos. Senón non é que non puidéramos pescar a partir de hoxe, é que non poderíamos pescar nin un quilo solo de xarda coa a heredanza que nos deixou o Partido Socialista. E aquí se falou da estabilidade relativa. Hombre, claro que sí, fálase da estabilidade relativa, pero cando se suba á tribuna do Parlamento con iniciativas en ese sentido, saben o que fan vostedes? Votan en contra. Vostedes votan en contra. Depois todos están de acordo, pero de acordo de piquillo. Porque cando hai que tomar o acordo, vostedes votan en contra. E falouse da política pesqueira común. Acórdase, señora conselleira, que na política pesqueira común o dictamen que mandou Galicia, que elaboramos en Galicia, que tivemos traballando conxuntamente ca Consellería neste Parlamento, e aquí podía dar algunha ilustre diputada do Partido Socialista desto, que era portavoz de pesca, a señora Soneira, da cual a señora Soneira teño que reconocer que de pesca sabe, de pesca sabe. Ojalá o Partido Socialista tuvera unha defensora como a señora Soneira no sector da pesca, polo menos cando estuvo a señora Soneira chegamos a algún acordo, igual que cando estaba o señor Vieito no Bloque Nacionalista Galego. Daquela chegábamos a acordos, discrepábamos, pero chegábamos a acordos. Ahora é imposible. Pero saberá a señora Soneira que estivemos traballando, tiñamos prácticamente un acordo cerrado, e daquela non a señora Soneira, pero outra persona das que estaba negociando, e non vou dicir quen era porque non é representante xa nesta Cámara, dixo que non se podía chegar a ese acordo e non apoiaron nin Partido Socialista nin Bloque Nacionalista Galego. E hoxe suben vostedes á tribuna do Parlamento poñernos como exemplo. Apoiárana, porque non apoiaron daquela. E falas aquí, ademais, da estabilidade relativa, que fai poucos días aquí debatimos, xa dixemos, a parte xudicial sempre nos dicen igual. Na parte política é moi difícil poñernos de acordo, por qué? Porque ten que haber unanimidade en todos os países, e os países que están ben non van votar a favor. E que poñíamos nosotros? Pois claro que nós estamos de acordo. Que problema teñen vostedes en contra das cotas transferibles? Cal é o problema? Se un barco acaba a cota e pode comprar cota, están en contra vostedes deso, e poden comprar cota de outro país, nin siquiera do noso país, de outro país que teñen cota sobrante. Vostedes están en contra deso. Pois estar en contra deso é tanto como non saber absolutamente nada do que está pasando nos portos e do que está pasando neste sector. Pero vostedes son moito máis listos, porque vostedes están en contra deso de un informe que fixo a Universidade, que así o recomenda, de un informe que a Cooperativa de Armadores de Vigo puxo a disposición do sector e a disposición da Consellería. E vostedes, como son expertos en pesca, contradicen ese informe. Pero deben ser vostedes os únicos que o contradicen. Porque depois, cando se vai por aí aos portos, os armadores e os mariñeiros dicen todo o contrario do que vostedes dicen no Parlamento. E esa é a realidade. E falouse aquí de moitas máis cousas máis. Falouse aquí do traballo arreo últimamente. Non, mire, perdón. O traballo arreo non. O traballo arreo desta consellería, desta conselleira e do Grupo Parlamentario Popular e do Goberno de Galicia veu sendo durante estes últimos 7 anos. E sabe por qué? E agora vamos a falar do pasado, señora conselleira. Xa que queren que falemos do pasado, vamos a falar do pasado. Durante o ano 2005-2009, as cotas de pesca para baixo. Durante conseguimos, bueno, claro, daquela xa sabe que nos representaba cando íbamos aos consellos, representábanos unha comunidade autónoma que ten moitos metros de mar. E non está a señora exconselleira, e aplaudían aquí o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, e representábanos Extremadura para tomar decisións de pesca. Cando gobernaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, claro, as cotas iban para baixo. E vostede, señora conselleira, hai que felicitala a vostede e ao Goberno de Madrid. Sabe por qué?
porque foron capaces de cambiar esa tendencia. E as cotas, nos últimos anos ganamos cota. Non ganamos a que quixéramos ganar. Por suposto que non. Por iso o grupo mayoritario desta Cámara trae iniciativas a este Parlamento, máis que a ningún grupo da oposición, en sentido de que temos que ganar cota. Por suposto que sí. Que nós queremos que os nosos mariñeiros e os nosos armadores cada día poidan vivir mellor. Por suposto que sí. Por suposto que sí. Que son galegos como a nós. Que son galegos como a nós e queremos que teñan futuro. Queremos que teñan futuro. A vostede non escoita nin Vila García, e aquí tampouco nos escoitamos, non vamos a escoitar por moito que se esforce vostede a que pretenda que o escoitemos. Remate, por suposto que sí. Gracias, señor presidente. Señora conselleira, o sector, por moito que diga esta xente, quere a vostede e o grupo mayoritario desta Cámara e o grupo, se lles pareceu malo de xente, as súas señorías, non se preocupen, non vai a ser que a vostedes houbera parecido moi mal, e ao mellor é que eu dicía porque o señor Fajardo dixo que eso de señorías non iba con ele, entonces metíoso todo no mesmo lote, pero entonces esta xente para uns e a súa señoría para outros. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Grupo Parlamentario Popular, señor Balseiro. Moitas gracias, señor presidente. Eu tampouco lle vou pedir rigor ao señor Val, digo rigor político. Personalmente, como comprenderá, non teño nada que decir de vostede. O rigor político de vostede defíneno moi ben na súa vila natal de Fozo, na súa comarca da Mariña. Aí xo definen perfectamente, por cual eu tampouco lle vou pedir desde a tribuna do Parlamento. Si lle teño que dicir algo á señora Martínez. Dicir que as ganancias no mar dunha empresa non influyen para nada nun mariñeiro é igual que dicir vostede non sabe absolutamente nada dese sector. Porque eu non sei se sabe vostede que unha gran maioría todavía do sector pesqueiro anda á parte. E se non lle quere chamar á parte, chámelle ao quiñón. En función do que ganan, así cobran. E se ainda encima rebaixamos os gastos, como é o caso, por exemplo, por poñerlle un exemplo, no ano 2009, como estaba o gasóleo, e como está ahora, pois claro que hai máis ganancias para os mariñeiros. Dicir eso comprenderá que é igual que non dicir nada. Señora conselleira, falaron ya vostede de que vostede estaba privatizando o mar. Mire como privatiza vostede o mar. Mire como privatiza o mar vostede. Mire o que dice aquí un medio de comunicación. Dice: los mariscadores proyectan explotar 3 antigos parques privados que pasan a ser públicos tras regeneralos. Así é como o actual goberno de Galicia no Burgo na Coruña, na ría do Burgo da Coruña. Exactamente. Xa sabía que vostede non había lido isto, porque de estar informado non houbera dito o que dixo. De estar informado non houbera dito o que dixo. Por eso, señora conselleira, así é como este goberno privatiza o mar. E mire, que van a dicir aqueles que o 13 de 6 de 2012 votan no Parlamento en contra do ditame unitario de Galicia sobre a nova política pesqueira común? Que van a dicir os que o 28 de 3 de 2012 votan en contra no Parlamento sobre a supresión do principio de estabilidade relativa e o cambio de modelo dos taxas e dos cotas? O mismo que hoxe reclaman o 28 de 3 de 2012 votaron en contra. Que van a dicir aqueles que o 13 de 2 de 2013 votan sobre a modernización a normativa sobre as tripulacións mínimas? Que van a dicir aqueles que o 27 de 3 de 2013 votan sobre a flexibilización dos descartes? Que van a dicir aqueles que o 11 de 2 de 2014 votan en contra para promocionar os produtos pesqueiros no exterior? Para promocionar os produtos pesqueiros no exterior. Que van a dicir aqueles que o 17 de 9 de 2014 votan en contra de axilización dos recoñecementos médicos para os mariñeiros? Que van a dicir aqueles? Que van a dicir aqueles que o 20 de 4 de 2016 votan en contra sobre o plan estratégico da conserva? Que van a dicir aqueles que o 29 de 3 de 2006 non apoian sobre a cotización variable á seguridade social da pesca de baixura? E que van a dicir aqueles que o 10 de 5 de 2006 votan en contra sobre o reparto de costas sobrantes? Esa é a oposición que temos. Esa é a oposición que temos. Que fora do Parlamento dice unha cousa e no Parlamento dice outra. Como comprenderá, con esta carta de presentación chegas a calquera porto pesqueiro, a calquera organización
pesqueira e preséntase esta carta de presentación e dícese: esta é a oposición que temos en Galicia e esta é a oposición que temos no Parlamento de Galicia e esta é a oposición que temos do sector pesqueiro, non porque o diga o Partido Popular, nin non porque o diga a Consellería, senón porque está recollido no diario de sesións desta Casa. Esta é a oposición. Esta é a carta de presentación de calquera partido. Po Partido Popular, esta oposición, a mellor que houve. Por eso, señora Soneira, oxalá, se vostede está na próxima legislatura, no seu grupo tome unha gran decisión, que é volvela a poñer a vostede portavoz de pesca, porque será a única forma, señora Soneira, será a única forma de poder chegar a algún acordo. O señor Rodas non lle podo dicir igual, porque o señor Rodas díxolle, señora conselleira, que vostede fora preparando o petate. Pero visto, señor Rodas, como está o seu grupo, o petate, non sei os que o temos que preparar ou non preparar, pero vostede, sin lugar a dudas, é un candidato a preparalo. Vai preparando ben. E ademais, falaronlle, señora conselleira, de todo. Falaronlle tamén, neste caso, dos desguaces. Bueno, é que nos dicen dos desguaces que cando máis despeces houbo foi durante o ano 2005-2009. Despezaron vostedes 538 buques. Sabe canto despezou o Partido Popular no ano 2009-2013? 248, un 54 menos que despezaron vostedes. E daquela vostedes aplaudían. Pero o problema, remato, señor presidente, non era o que despezaron. O problema é que se a vostedes nos sacaran os galegos de onde os sacaron, é o que prevían despezar. E prevían despezar vostedes nada máis e nada menos para os anos sucesivos un 93% máis dos que leva despezado o goberno do Partido Popular. E saben vostedes perfectamente por que houve que reducir flota. Porque cando entramos donde entramos cunhas condicións a mitad do que tiñamos que haber entrado. Neste caso, cando entramos na Unión Europea. Porque tiñamos unhas posibilidades de pesca do 8% e tiñamos unha flota que representaba o 14%. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro.